Estado dinamizaba a vida cultural poñendo fondos para un proxecto nacional. Xa lle podían decir a Puerto Rico que lle pagase a Bad Bunny por todo o turismo que vai sacar despois de o seu último álbum de TMF dedicado a súa terra. Pero a pregunta que quizáis debemos facernos, chegados a este punto, é a música checa que imos escoitar hoxe sustancialmente diferente da música alemá? Escoitamos a esencia checa en Dvořák ou en Smetana? Ou, noutras palabras, é flamenco, o que escoitamos cando escoitamos Motomami, de Rosalía? É música asturiana, cando escoitamos a Rodrigo Cuevas? Despois de todas as críticas do disco que vos falei antes, Beyoncé dixo: isto non é un disco de country, é un disco de Beyoncé. Pois isto que ides escoitar hoxe é música de Dvořák e Smetana, persoas que circunstancialmente foden adheridas a un movimento político que quizáis se apropiaron del, que teñan os seus intereses e ideales acordes a ele. Smetana aprendeu checo de adulto, como neofalante. E que fixeron a súa música? A musicoloxía cansou de atopar elementos populares neles e de meter toda a música non alemá no mesmo saco dos nacionalismos cun aire minorizado. Isto é como cando en verán escoitas: no es que en Madrid hablamos sin acento. A música alemana concebíase como a esencia da música clásica, non a esencia, a música sen acento. E é que realmente, na segunda metade do século XIX, foi un momento crucial para a concepción social da música clásica. Imaginadesvos a un señor en 1850 inventando a palabra folclore. Foi realmente así. É fascinante pensar que nesta época comenzan a xestarse os grandes males da música clásica, a separación do culto e do popular, do central e do periférico. Supoño que a nós nos toca seguir loitando un pouco contra esas barreiras e reivindicar esta música só como que é, nin máis nin menos que o reflexo do imaginario musical e social dos compositores que a asinan. O Moldava é a primeira obra que escoitaremos hoxe, o segundo dos 6 poemas sinfónicos que Smetana compón baixo nome de A Miña Patria. Despois de toda esta chapa sobre nacionalismo, supoño que xa podedes imaginar que esta obra é un claro exemplo dele. Conta, ademais, cunha das melodías máis famosas do imaginario colectivo, que soa así. É curioso que esta música, asociada e enaltecida por Smetana dentro da súa música máis nacionalista, sexa, en realidade, unha melodía presente como coñecemento popular de moitos países, dende Italia ata Suecia. Como vedes, que checo é musicalmente este nacionalismo. Pero, bueno, un poema sinfónico, como sabedes, implica unha conexión entre a música que soa e a realidade extramusical que sucede ao longo da obra. Neste caso, o Moldava, como ninguén pode imaginar, fala do río seco, o Moldava, dende o seu nacemento en 2 mananciais ata a súa desembocadura no río Elba. Escoitaremos, pois, como o río nace dun manancial frío e dun quente, que Smetana representa co son das frautas. Seguidamente, o tema tan recoñecido que escoitachedes antes é acompañado por unha textura que nos lembra o fluir do río.
Vai. Pero Moldava garda moita maxia. E, seguindo o seu curso, atopámonos cas náiades, as ninfas de auga do mundo, fillas dos deuses fluviais. E antes de chegar a Praga, o río pasa por unha zona máis tumultuosa, o que se chaman os rápidos de San Xoán. E despois, e isto xa vos lo deixo para que gocedes vos, o río maxestuoso en todo o seu caudal chega a Praga e desemboca no río Elba. Somos a Orquestra Gauss e esperamos de corazón que desfrutedes do concerto. Moitas gracias.